O retraso na súa elaboración e a chegada da Covid provocaron que o Executivo sonense non puidera sacar adiante durante este 2020 tal e como pretendía o documento orzamentario, polo que tivo que traballar cos de 2019 prorrogados. Iso sí, nos últimos meses, dende o Executivo puxéronse mans á obra e coa axuda dos técnicos municipais traballaron arreo para poder presentar en tempo e forma o orzamento para o 2021. Mañá o documento será levado a pleno para a súa aprobación. O presuposto ascenderá a 8,9 millóns de euros, dos cales máis de 2 irán destinados a investimentos. Incrementamos o presuposto un 9%, pasamos de 8 millóns 100 e pico mil euros a casi 9 millóns de euros, 8 millóns 900 e pico mil euros, e bueno, pois iso tamén é o esforzo que se fixo desde o Concello en aforrar, non? Por que conseguimos ese incremento? Conseguimos un incremento porque nos cambios, por exemplo, que estamos facendo das subvencións que nos dá o IDAI polo aforro enerxético, estamos cambiando as luminarias de sodio a LED e aí hai un aforro enorme. Pois temos deuda cero, non temos que pagar ningún interés. Bueno, pois todo ese esforzo vai agora á inversión, non? Outro dos apartados dos presupostos que máis medra será o de servizos sociais, para dar resposta ás principais necesidades dos veciños do municipio, principalmente a aqueles que por razóns evidentes o están a pasar mal pola crise da Covid. Moitas axudas en servicios sociales, en educación, porque queremos aumentar o servicio de Nofogar, pois a compra de libros en educación, pois a axuda no transporte, pois o xantar na casa, iso vai incrementándose, pois, ao mellor un 200%, non? Se con estes presupuestos somos capaces de que unha empresa, que un restaurante, que un bar non teña que despedir un empleado, para nós xa é unha satisfacción.